tardes a todos, a todas. Boas tardes, director xeral de Turismo, Xosé Manuel Merelles, Toraboa. Boas tardes, Mari Carmen, representante da Deputación de Ourense. Boas tardes, Alfredo. Boas tardes, alcaldes, alcaldesas, concelleiros, concelleiras. Boas tardes, socios e socias da Ruta do Viño, bodegueiros, amigos e amigas. Vamos a dar comenzo esta pequena intervención. Quero, en primeiro lugar, agradecer a vosa presencia e darvos a benvida a este acto de primavera de portas abertas da Ruta do Viño de Valdeorras. Por segundo ano consecutivo, tocounos ser os primeiros en salir nesta primavera de portas abertas. Tamén van a participar posteriormente Rías Baixas, Ribeiro, Monterrei, Ribeira Sacra. A primavera de portas abertas ten un fin moi claro, o fin de desestacionalizar o turismo en Galicia, abrindo novos tempos, novas etapas durante o ano, donde se poda vir e non só playa e turismo. Tamén queremos que veñan de alguna maneira ao interior de Galicia, a nosa Galicia vaciada. Ao longo dun fin de semana a Ruta do Viño sacamos o mellor de nós. Enseñamos aos bodegueiros, aos hosteleros, os de diferentes socios, o mellor que temos dentro, como elaboramos os viños, as nosas viñas, a nosa elaboración, e de alguna maneira os nosos paisaxes tan hermosos de viñedos, e todo isto no mesmo espacio, onde poderemos degustar diferentes viños e diferentes petiscos. Desde a nosa Ruta do Viño temos todo preparado para recibir a visitantes chegados de distintos puntos de Galicia e de España, comenzando polos centros de personas que encheron, como decía Diana, en pouco tempo, os autobuses que proceden da Coruña, Ourense, Vigo, Santiago, Pontevedra e Ponferrada. Todos eles están interesados en coñecer o noso territorio para o que poderán gozar das diversas actividades enoturísticas que xa temos programadas e que soporán un primeiro contacto con esta cultura do enoturismo. Visitas a espazos do patrimonio arquitectónico, ao espacio mineiro de Valdeorras, rutas guiadas pola naturaleza a pé ou en bicicleta eléctrica, xogos participativos, Parque da Serra Lanciña da Lastra. Tamén habrá un show cooking que nos vai a facer Begoña Vázquez, que foi cociñeira premiada no Fórum Gastronómico da Coruña e que rapidamente tamén se encheu. Pero os visitantes teñen unha oportunidade importante de visitar as covas de Valdeorras. As covas son o noso elemento diferenciador do resto dos territorios vitivinícolas de Galicia, e así o fixeron os nosos antepasados. Trátase dunha extraordinaria oferta turística que mira o territorio para complementar o potencial dos nosos viños. En Valdeorras temos varios sistemas que podemos a nivel turístico. Por suposto, turismo industrial, no que entraría a Pizarra, e tamén quero poñer en valor as centrales hidroeléctricas ao largo do río Sil. O camiño de inverno, como non pode ser de outra maneira, que cada vez está collendo máis desarrollo. Patrimonio cultural, desde a pegada romana e tamén os castros. E, por suposto, enoturismo, quer dizer, o enoturismo que vai o elemento vertebral. Sin dúbida, estas realidades abren un interesante escenario a ter en conta en futuras edicións das jornadas das primavera das portas abertas. Desta edición serán nada menos que 15 as propostas que podrán participar, todas elas encamiñadas a situar a Valdeorras como destino enogastronómico de calidade. Un obxectivo que compartimos con establecementos que quixeron colaborar nesta acción deseñando unha oferta hosteleira e gastronómica especial para esta ocasión. Todo isto para continuar poñendo en valor esta comarca e seguir atraendo a turistas e visitantes máis aló das épocas turísticas de costume. Unha oferta que sirve para desestacionalizar o turismo e facer desta actividade unha fonte de recursos
Isto é moi importante para os veciños e veciñas durante todo o ano. Con este obxectivo continuaremos traballando desde a Ruta do Viño de Valdeorras, contando, como sempre se fai, co apoio inestimable da Xencia de Turismo de Galicia, Deputación de Ourense e os diferentes concellos de Valdeorras e, por suposto, de todos os socios e socios. Neste camiño de difusión e proyección dos potenciais turísticos das comarcas necesitamos a implicación de todos os axentes. É precisa unha unión de todos eles para fixar obxectivos e avanzar na adopción de medidas e actuacións que poñan en valor a nosa oferta turística. Valdeorras merece promocionarse dun xeito integral e conxunto, identificando, por suposto, os valores territoriales singulares de cada concello. En esta proposta o enoturismo está chamando a ser un elemento diferenciador. Quero finalmente desexarvos, os que veñen de fora, que veñen por primeira vez, unha estancia formidable en Valdeorras, na nosa terra, e os que repetides ou sedes de aquí, o meu desexo de que descubrades algún elemento novo da nosa historia, tradición e cultura. Gozade do territorio e degustade os nosos viños. Eso sí, sempre con moderación. Espero que este ano batamos récords de participación e que todos os que nos visiten se deben un grato recordo desta primavera de portas abertas da Ruta do Viño de Valdeorras. Moitas gracias. Director da Xencia Turística de Galicia, alcalde do Barco, presidente da Ruta do Viño, alcaldes, alcaldesas, concelleiros, amigos e amigas. Que bonito, primavera de portas abertas. Bon título para unha boa terra. Valdeorras entrada en Galicia. Bueno, antes de nada vou a facer un compromiso público porque xa vexo que Joaquín hoxe non me dice nada, pero si mandou recado a través de outros. Concelleiro de Carballeda, recordade que no próximo pleno hemos de adherirnos como socios á Ruta do Viño de Valdeorras. Que vos vai dicir Carballeda de Viños? Moi pouquinho. Carballeda é basicamente minería, somos mineiros, pero tamén queremos facer un maridaxe co viño de Valdeorras. E o patrimonio da nosa terra temos o complemento perfecto para ser unha zona espectacular no territorio de Galicia e tamén no resto de España. Con moita alegría vexo esta acollida, esta participación. Eu me gustaría que no próximo ano a entrada en Galicia, que teño que recordar, que é por Carballeda, teño que recordar, pois se vexa visitada por todos vos que me fustis contando que fustis a Ribeira Sacra, a moitísimos lugares, pero non me nombrastis Carballeda. Sabedes que estamos iniciando algo diferente que só temos nós, o turismo industrial, que é un dos valores importantísimos que temos que añadir a gran postal que é Valdeorras. Valdeorras é viño, pero tamén é auga, é embalses, é minería, é patrimonio, é gastronomía, é cultura. Por lo tanto, o temos todo para que cando viñades a vernos podades disfrutar moitísimo de Valdeorras. Isto hai que añadir que vamos poñer en marcha os 9 concellos de Valdeorras dun programa con fondos europeos de turismo que vai a poñer en valor, pois si, o que falabes, as covas que son únicas aquí en Valdeorras, tamén o turismo industrial, o turismo de patrimonio, e sin olvidarnos que moi cerquiña, a escasos kilómetros, temos un exemplo que é patrimonio da humanidade, tamén patrimonio noso, polo tanto, é que está aí a escasos 20 minutos, as médulas, que nos dá un exemplo de como a minería non ten por que ser destrucción, é beleza. Eu digo sempre, Carballeda non é destrucción, é belleza. E con ese turismo industrial, pois, esperamos colaborar enormemente co vosso traballo.
primavera de portas abertas, inda que sea chuviosa. Bueno, pois se chove, que chova, é igual. Disfrutamos o mesmo desta terra maravillosa, e se non se pode andar tanto en bicicleta, por aí anda Víctor, que sempre me estaca rutas da bici, se non se pode andar en bicicleta, se pode estar neste maravilloso entorno do Pazo do Castro e moitísimos sitios máis que ten Valdeorras, tomando bo viño, pinchos, pero recorda, Joaquín, que pode ser servidos na louxa de Carballeda. Polo tanto, tedes me que perdonar, porque sempre me vou ao que máis quero, o meu concello, a Carballeda. Teño que dicirvos que o presidente da Diputación me encomenda que vos tramita o seu cariño, o seu saúdo, e sabedes que sempre está disposto a colaborar ca Ruta do Viño e con outras asociacións e cos concellos de Valdeorras. Polo tanto, Luís Menor, a través de min, está presente neste acto e desde logo vos transmite fuerza, cariño e disposición pola súa parte para que a Diputación colabore no que vos ides desenrolando. Pois nada, que disfrutedes esta instancia, que recordedes que o ano que ven temos que facer este acto no Castro, evidentemente, pero algunha actuación, recorda, algunha actuación tamén na entrada en Galicia, que é Carballeda, verdade, Monse, como sempre decides, é que estades longe, non? Nos estamos cerca do viño, inda que eu non entendo nada de viño, pero como sei que me gusta, e sobre todo, se o poñedes acompañado da boa gastronomía de Valdeorras e en bandeixas de louxa, pois seguro que sempre contaredes co apoio do Concello de Carballeda. Pois nada, moitísimas gracias, disfrutar da estancia e repetir esta experiencia o próximo ano. A todos, a todas, eu xa casi non vou a saudar, e direi simplemente que saúdo as autoridades locais, comarcais, en fin, de toda lógicamente a Xunta. Eu casi vou a empezar, bueno, había hai un que dixo nunha ocasión, que eu vou de falar o último, e que xa está dito todo, e que ademais digo eu que a xente xa está empezando a cansarse cando chega o último de tanto discurso, e polo tanto o que quere é brevidade, en este caso a miña, non? Eu vou coller empezar polo que decía Merelles, o director xeral da Xunta, que, por certo, el sabe como todos os valdeorreses nos alegramos de que sexa o director xeral de turismo da Xunta, porque evidentemente non é o mesmo unha directora de non sei de que lugar de Galicia que ter un director xeral, neste caso da rúa. Seguro, bueno, xa o ten demostrado, que vai a tirar por nós, vai a apoiarnos, e polo tanto da súa dirección xeral só van sair novas positivas para esta comarca. Se falaba aquí de que temos moitas cousas, e efectivamente é certo. Nós temos natureza como o territorio que máis. Temos un parque natural, temos Penatrevinca, temos o Carón, temos Manzaneda, temos o Courel, en fin, temos natureza como o que máis. Temos patrimonio como o que máis, e polo tanto tamén ten que ser un recurso turístico. Temos turismo industrial, do que se falaba antes. Temos máis cousas. Pero temos sobre todo unha que probablemente non hai ningún territorio en España que teña, ademais de todo eso, o viño de Valdeorras. E, polo tanto, esa é a clave. E esa foi a clave para que nos estemos falando hoxe de que temos un proxecto de 1,5 millón de euros que decía o director xeral que non era moito, é suficiente para o obxectivo que nos plantexamos o primeiro día, na primeira reunión que tivemos os 9 alcaldes, que era ser quen de facer un proxecto conxunto
donde os nove alcaldes remáramos na mesma dirección para falar do turismo de Valdeorras. E iso foi o máis importante desa convocatoria de axudas. E esa convocatoria de axudas, lóxicamente, deunos 1,5 millón de euros porque estaba baseada polo enoturismo. Ese era o fío conductor dese proxecto. E nos cumplíamos perfectamente, claramente, con ese objetivo. E a partir de aí, todo foi doado. Véronos, é certo que houve moitos problemas, como sempre, administrativos e burocráticos, iso é o que fixo que aínda hoxe estemos dando os primeiros pasos. Non pasa nada. Ao final desenvolveremos o proxecto que ten como finalidade darnos a coñecer no mundo. Que nos coñezan, que ese é o gran problema que temos nós, que non nos coñecen, porque cando nos coñecen e veñen aquí, quedan, eu diría, incluso que pasmados. Por lo tanto, temos un potencial tremendo que temos que explorar. Pero digo máis, neste caso, aos adegueiros, que sodes os que maioritariamente estades hoxe aquí. Nos podemos ser quen, a administración pode ser quen de atraer os turistas. Podemos dar a conocer o territorio. A xente pode decidir nun momento determinado, vou a Valdeorras e vou a pasar polo menos que menos 2 días para que pernocte un deles nesta comarca. Pero o traemos, pero despois hai que atendelo, hai que darlle calidade, porque a xente se desplaza non só pola naturaleza, non só por o patrimonio, a xente se desplaza hoxe en día para comer ben e beber millor. Eso é unha máxima que se dá hoxe no turismo. A xente, cando vai a un lugar, primeiro mira onde vai a comer, ou que viños ou que licores vai a beber. E aquí os adegueiros tedes moito que decir. Está claro que cos viños xa tedes pouco máis que facer. Facemos o millor blanco probablemente do mundo, o Godello. O Godello de Valdeorras, eu insisto sempre, non faledes nunca do Godello sen máis. É o Godello de Valdeorras que é o que nos distingue de todos os demais godellos. E a partir de aí, pero claro, eu dende aquí quero pedir un esforzo grande para que este proceso de atención, temos que medrar tamén nese proceso de atención aos turistas. E, polo tanto, eso é traballo de todos, da administración, por suposto, pero tamén dos particulares. Aí, aquí, falábamos antes das rutas, de que están aquí, facemos rutas. É que aos turistas hai que atendelos. Cando chegan hai que darlles actividades, hai que propoñerles actividades para que dende as 10 da mañá ou as 9 da mañá hasta as 5 da tarde ou 6 da tarde teñan cousas que facer. Hai que movelos polo territorio. E iso é cuestión, é cousa da iniciativa privada. Non miremos só para a administración, porque a administración non é quen de desenvolver o turismo ela sola. En fin, nada máis, noraboa a Ruta do Viño polo traballo que estades facendo e a seguir traballando, porque isto, se non ten continuidade, non é nada. Noraboa, repito outra vez, por estas actividades, por lo que facedes todo o día e a traballar. Moitas gracias.